Aumenta a presión hospitalaria nas áreas sanitarias da nosa contorna. 58 persoas atopas ingresadas entre os hospitais de Santiago Barbanza e Pontevedra o Salnés, 8 na unidade de críticos. O Sergas instalará 2 puntos móviles para facer test de antígenos na área sanitaria de Pontevedra o Salnés. Que tal? Boas noites. Os puntos móviles comezarán no Instituto Sánchez Cantón en Pontevedra e no recinto de Fesdega en Vilagarcía. De seguido ampliamos antes titulares. Os ladróns volven facer das súas en Ribeira, esta vez no bar armado en Carreira. Accederon ao local pola parte traseira despois de reventar unha reixa e entrar pola fiestra. Chamamento do Concello de Pontevedra á dirección de Ence. A concelleira de festa reclamou a pasteira que dé a ordes aos traballadores de que non boicoteen as festas da cidade. Xa está en marcha a maquinaria para escoller os 3 mellores albariños Rías Baixas da Nada 2020. Os expertos avaliaron esta mañá 50 marcas. Ribeira estreará este próximo luns a súa nova web. Incluirá importantes novidades, entre elas unha imaxe renovada con melloras no seu deseño, navegación e contidos. Vilanova recupera a carpa gastronómica para celebrar as festas do Mexillón e Berberecho. O Concello programa 4 días de concertos dende o 5 ata o 8 de agosto. Comezamos actualizando os datos da COVID na nosa contorna. Na área sanitaria Santiago Barbanza o volume total de casos activos volve a incrementarse, aínda que a suba non é tan notable como a experimentada en datas anteriores. Hoxe foron apenas 17 positivos máis, polo que a cifra total sitúase nos 2.395, se aumenta en relación á xornada anterior á presión hospitalaria, pasando de novo a 22 no número total de ingresos, 20 en planta convencional e 2 na unidade de críticos. A situación por concellos mellora tamén significativamente. Os rexistros de novo contaxios descenden en prácticamente todos os municipios da zona a excepción de Muros, que sube un contaxio. Agora ten 77. En Lousame, que tamén incrementa un positivo máis, quedando en 12. A baixada máis notable dase en Boiro con 22 casos menos, hoxe ten 177 positivos. Seguenlle Ribeira, que baixa 10, e Pobra, que baixa 9, polo que os datos totais de casos activos quedan en 173 e 79 respectivamente. Tamén baixa en Porto do Son, que pasa de 49 a 46. Noia, Rianxo e Outes mantéñense nas mesmas cifras que onte. Precisamente o incremento importante no número de casos en Muros nos últimos días foi o que levou a Sanidade a elevar o municipio ao nivel máximo de restriccións. Unha das razóns polas que o Sergas vai realizar un cribado poboacional entre a veciñanza. Será mañá vernes no centro de saúde da localidade entre as 4 e as 8:30 da tarde. A el están chamados os mozos de idades comprendidas entre os 16 e os 29 anos. A todos eles realizaráselle un test de antíxenos, cuxo resultado se saberá aos poucos minutos. Con estas probas, o Sergas busca localizar novos asintomáticos e tratar de frear así a cadea de contaxios. En área sanitaria de Pontevedra o Salnés medra o número de persoas ingresadas con COVID-19. A día de hoxe hai 39 pacientes hospitalizados, 6 deles na unidade de cuidados intensivos do Hospital Montecelo. A boa nova chega do lado dos casos activos. A cifra total diminúe lixeiramente. Segundo o Servizo Galego de Saúde, hai 3.005 persoas coa infección activa, 36 menos que onte. Nas últimas 24 horas confirmáronse 109 novos contaxios, pero se deron 145 altas. Dende o inicio do plan de contingencia da COVID-19 curaron xa 15.571 persoas na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Precisamente nesta área sanitaria contarase con 2 puntos móviles para facer test de antíxenos. Así anunciou hoxe o presidente da Xunta de Galicia. O servizo busca fomentar a realización de probas diagnósticas, sobre todo entre a mocidade. Habilitamos nas rúas test de antíxenos nos 14 distritos sanitarios, onde, ademais da propia proba diagnóstica, se vai a poder imprimir o certificado de proba diagnóstica negativa, o certificado de vacinación e tamén o certificado de enfermedade pasada ou enfermedade superada. E, por tanto, eso é moi importante para a xente moza. Por tanto, expandimos estas carpas ou estes camións onde facemos test de antíxenos gratuitos a toda a población, primeiro para diagnosticarse, segundo para poder hacer hostelería e terceiro para facer o termómetro axeitado da pandemia. Os cribados serán abertos a toda a poboación sen límite de idade e están dirixidos a cada un maior nivel de detención de casos de COVID-19. Para acudir non será necesario pedir cita previa, aínda que tamén se poderá facer a través do mecanismo de autocita. En Pontevedra, este punto instalarase no vestíbulo da entrada do Instituto Sánchez Cantón este mesmo sábado e pasará a estar disponible os vindeiros martes, xoves e sábado en quendas de mañá e de tarde. No caso de Vilagarcía, o espazo escollido é o recinto ferial de Fesdega. Farase cribados tamén de mañá e de tarde estarán operativos os xoves, os venres e os sábados. Ademais, a área contará con planificación de cribados itinerantes abertos tamén a toda a poboación.
O vindeiro sábado 31 de xullo e o mércores 4 de agosto será no pabillón do Instituto Santo Tomé de Cambados. Pola súa banda, o luns 2 de agosto tamén se celebrará un cribado no pabillón do Instituto Monte da Vila do Grove. Mais novas, os ladróns volven facer das súas en Ribeira, esta vez no bar armado en Carreira. Accederon ao local pola parte traseira despois de reventar unha reixa e entrar pola fiestra. Na pandemia, a crisis jodido, non hai xente, non hai ambiente, e que che veñan estes mal nacidos, e que che fagan o destrajo que che fan, me entendes? E que che roben a mercancía, mas ainda por encima que che fagan o destrajo que che fan, ese é un problema grande, pero a policía máis non pode facer. Así de indignado se sente Armando despois de ver como os ladróns lle deixaron o establecemento a pasada noite. Entraron pola parte traseira do local, despois de arrancar a reixa da fiestra. Polo de agora aínda non fixo balance do roubado. Bota en falla numerosas cousas, principalmente bebida, pero o que máis lle preocupa son os cuantiosos danos causados. A traja persoa desfeita, a máquina do tabaco de miña prima que xa é a segunda que lle desfan, tamén desfeita total. E nada, levarme as botellas de whisky, as de ginebra outra vez, levarme toda a cerveza estrella que había na nevera fría, que tenían resaca, e levarme a cerveza, levarme uns bojavantes que tiña para pasarlle para a miña filla que vende a América, máis o meu xenro, e a facer arroz con bojavante tamén o levaron. E nada, estou facendo ainda o balance para saber a ver canto é o que falta, e o destrajo que fixeron, porque a ventana arrancaron a todo. Por desgraza non é o primeiro roubo que sufre, algo que xa asume con certa naturalidade. Eu xa levo 10 roubos nos locales que tuve, a máis un na casa. Pero, xa te vas facendo a idea, xa non hai que facer. A policía non pode facer nada máis, e nada, é lei que temos e acabou, xa non hai nada. A Policía Nacional e tamén a local iniciaron xa unha investigación para tratar de dar co paradoiro do posible autor ou autores dos feitos. As sospeitas existen, pero polo de agora non hai nada en firme. Están mirando, sospechamos os dous elementos que viñeron aquí, estiveron o domingo á noite, pero a ver, eu sospecho deles que estiveron aquí. Eu nos vim, ven o chaval que traballa comigo, o camarero, e seguro que foron esos, estiveron aquí tanto tempo. Mal que mal, Armando trata de levantar cabeza despois do acontecido. Despois de superar o enfado e o maltrago inicial, hoxe atendía da mellor forma que pode aos seus clientes habituais. A Policía Nacional de Ribeira alerta de varios intentos de estafa a través de internet a veciños do municipio. Segundo informan, na maioría dos casos dase a mesma metodoloxía. A vítima recibe unha chamada telefónica no seu teléfono fixo na que unha persoa, normalmente con acento estranxeiro, faise pasar por traballador do servizo técnico dunha coñecida empresa de software e produtos informáticos e informalle de que lle detectaron danos no ordenador. O seguinte paso é ofrecerse solucionar o problema de forma remota por un módico prezo. O cal debe abonar facilitando os datos da súa tarxeta bancaria. Unha vez facilitados os datos, comezan a realizar transferencias e pagos de todo tipo, que continúan ata que a vítima decata dos movementos na súa conta. Dende a Policía Nacional insisten en que non se facilite información persoal ou bancaria por internet, a menos que sexa en sitios de total confianza. Chamamento do Concello de Pontevedra á dirección de Ence. A concelleira de festas reclamou a pasteira que dé a ordes aos traballadores de que non boicoten as festas da cidade. Carme da Silva sae así ao paso do anuncio que onte fixeron Comisións Obreiras e o Comité de Empresa das oficinas coa súa intención de convocar unha protesta durante a celebración do pregón das festas da Peregrina o 7 de agosto. Recordemos que a pregoeira será Violeta Mosquera, integrante do Grupo Bala. Por respeto a pregoeira e por respeto a toda a sociedade de Pontevedra, fago un chamamento público a que Ence dé as ordes precisas para que non se boicotee o pregón das festas de Pontevedra. Porque un boicot, si se rebenta o pregón, si se pretende iso, si Ence actúa para reventar o pregón, o que está facendo é reventarlle o pregón, faltándolle o respeto á pregoeira e faltándolle o respeto a toda a sociedade de Pontevedra. E nada ten que ver o pregón das festas coa asistencia de Ence en Lourizán. Sabemos, por as situacións previas, que se a empresa dá as ordes, o pregón non se rebenta. E facemos un chamamento público a que sexa así. Xa sabíamos que o pregón será o 7 de agosto e que correrá a cargo de Violeta Mosquera, do Grupo Bala, pero hoxe o Concello de Pontevedra deu coñecer a programación ao completo. Durante 10 días, entre o 6 e o 16 de agosto, a cidade acollerá actuacións diarias en 4 escenarios pensados para todos os públicos, que busca, sobre todo, ser un firme apoio ao sector da cultura.
Xa coñecemos a programación das festas da peregrina deste 2021, 10 días que van ser moi intensos para a cidade. Programación intensa, de programación variada e, igual que o resto da programación de verán, o Son da Rúa, que empezou no mes de xuño, quere ser un apoio firme, claro e contundente ao sector da cultura. E cando falamos do sector da cultura non falamos só de quen se sube aos escenarios, falamos de todo o entramado económico que hai ao redor do sector cultural. Entre os días 6 e 16 de agosto haberá actuacións diarias. Pasarán por Pontevedra artistas como Paul Grange, Bello, Sabela, Susana Seivane, Budiño, Amaro Ferreiro, Café Quijano ou Los Brincos. Destaca a aposta polo local, con intérpretes como Cora Velasco, Gustavo Almeida ou o grupo da Pregoeira, Bala. O apoio polo noso, apoio polo local. A inmensa maioría de grupos, artistas e empresas que traballan ao longo de toda esta programación de 10 días son de Pontevedra ou galegos, pero moi maioritariamente xente de Pontevedra. As actividades repartiránse entre 4 escenarios: a Praza do Concello, a da Ferraría, as pistas de Campo Longo e a Alameda. Este último acollerá as propostas infantís todos os días ás 7 da tarde. Tamén haberá espectáculos de rúa, teatro, pasarrúas ou humor, como a actuación de Luis Piedrahita, sempre garantindo en todos os casos a seguridade sanitaria. Seguimos, lóxicamente, por responsabilidade coa sociedade, por coherencia e por responsabilidade tamén coas propias artistas, apostando de forma contundente pola cultura segura. Temos aforos limitados, con todas as medidas de seguridade, entradas sen reservas até que se complete o aforo. No caso dos fogos artificiais, seguirase o sistema do ano pasado para evitar aglomeracións. Serán lanzamentos sorpresa, breves, todos os días a medianoite, dende diferentes puntos da cidade. Facemos un alto no camiño e a continuación regresamos con máis novas, entre elas o comezo da cata prima das festas do Albariño. Ata agora. Continuamos nas novas do día. Xa está en marcha a maquinaria para escoller os 3 mellores albariños Rías Baixas da Nada 2020. Unha tarefa que, polo que din os expertos do panel de cata, non vai ser sinxela. Esta mañá avaliaron 50 marcas. 3 podrían ser ganadores perfectamente, 3 de ellos. Han sido altas y las excepciones han sido a mejor. Con lo cual, pues encantado. Había mucho equilibrio en la calidad de los vinos y una calidad alta. Algunos vinos han destacado porque son más auténticos, porque cumplen con el perfil que tú buscas en un albariño. No he tenido grandes picos, sí que he tenido algún par de estrellas que sí me han gustado mucho por ese equilibrio, por ese puntito de más. En general yo creo que hay una cohesión y sobre todo un nivel muy estable. Hoxe o Parador de Cambados acolleu a primeira sesión da 33ª cata concurso Rías Baixas Albariño, máis coñecida como Cata Prima. O panel de cata dividiuse en 2 para avaliar todos os viños a concurso. Un total de medio centenar de elaboracións que defenderon con notas sobresaíntes a tipicidade da variedade albariño. Os 12 ou 14 mellores viños pasarán á cata derradeira, que se celebrará mañá venres tamén no Parador. Delas sairán as 3 marcas premiadas na edición deste ano. O domingo mediodía darase a coñecer as adegas gañadoras coa apertura de picas por parte da notaria de Cambados. A entrega de premios celebrarase o martes 3 de agosto. O Goberno Central destinará 5 millóns de euros a reformar o convento de San Francisco e o Mosteiro de Lérez. Será no marco do Plan Turístico Nacional Xacobeo 21-22, pensado para impulsar o Camiño de Santiago en Galicia. En concreto, o Mosteiro de San Salvador de Lérez recibirá 1,5 millóns de euros, mentres que a achega ao convento de San Francisco será de 3,5 millóns. En total, a comunidade recibirá 25 millóns de euros. As intervencións principais serán para financiar 11 proxectos sostibles de mantemento e rehabilitación do patrimonio histórico de uso turístico dos camiños. Ribeira estreará este próximo luns a súa nova web, www.ribeira.gal. A nova versión presentada esta mañá no Concello incluirá importantes novidades, entre elas unha imaxe renovada con melloras no seu deseño, navegación e contidos. Ademais, estarán adaptadas aos novos avances digitais para que a comunicación cos veciños a través dela sexa máis fluida, transparente e próxima. Ribeira está de estrea. A partir do vindeiro luns contará con nova páxina web. A súa creación foi posible dentro das accións enmarcadas na EDUSI máis Ribeira Atlántica 2020, sufragada nun 80% polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional.
Ademais dunha imaxe renovada e moderna, inclúe importantes novidades, integrando os diferentes portais dos organismos municipais para dar unha maior comunicación coa veciñanza, ademais de gañar en inmediatez e promover unha maior participación e transparencia. Unha web institucional con contido de calidade, unha interfaz amigable que permite unha navegación fácil e intuitiva, axeitada aos tempos nos que estamos, así como un apartado de suscripcións e noticias para que toda a información que lle chegue puntualmente á nosa veciñanza. Que está pensada en usuarios que non teñan grandes conocimientos, máis que non teñan, que non necesiten, pero tamén hai unha cousa que nós temos presente, non? Que o que sí creo que temos un 100% prácticamente de personas é que teñan un móvil. Por iso é importantísimo que a través de esos teléfonos smart pois podamos dar precisamente todo o que ao final o Concello pode ofertar en todos os niveles. A nova web municipal contará con acceso directo á sede electrónica, unha caixa de correos para incidencias ou mesmo unha axenda de eventos e actividades, ademais da posibilidade de realizar enquisas online. En definitiva, converter a web municipal no principal eixo de comunicación de toda a información que pasa no Concello, ademais de servir de vía para a realización de todo tipo de xestión, os 365 días do ano. Aproveitouse tamén para presentar a nova web de turismo, que contará tamén cunha imaxe máis moderna e atractiva, na que se incluirá multitude de imaxes e información detallada de interese para os veciños e visitantes, respecto ao gran potencial natural e cultural do municipio. A web do turismo de Ribeira nace como espazo vivo de promoción turística, polo que pretendemos mellorar a imaxe e o posicionamento de Ribeira como destino de referencia. Estamos seguros que esta nova marca web ou esta nueva guía turística ten unha destacada carta de presentación para a Ribeira. Vilagarcía convértese en sede da formación para adultos da Universidade de Santiago de Compostela. O centro de Matosiños, na Lomba, acollerá unha aula para maiores de 50 anos. As clases comezarán en outubro e prolongaránse ata o mes de maio en horario de tarde. Pero parecenos que é unha magnífica iniciativa. Temos en Galicia un elemento clave que é unha poboación envellecida, porque se vive moito e se vive ben. Temos unha esperanza de vida das máis altas de España, e iso fai que sexa moi importante ofrecer tamén actividades, iniciativas para que esta xente maior poida manterse activa e algúns poidan ter a ocasión que non tiveron no seu momento de achegarse ao que é un programa de formación universitario. É dicir, este compromiso durante 4 anos, pero estou convencido que o Concello de Vilagarcía vai querer manter este vínculo coa Universidade de Santiago durante moito tempo. A aula contará con profesores universitarios e un amplo e variado programa de asignaturas de diferentes eidos. As taxas para este primeiro curso teñen un custo de 193,35 euros por alumno, que inclúen a expedición e mantemento da taxa universitaria, o prezo dos créditos 15 por curso e un seguro para viaxes. Nos seguintes cursos o prezo baixará a 171 euros. As persoas interesadas poden inscribirse na Concellería de Educación de Vilagarcía con preto de 50 plazas dispoñibles. Cando remate o curso conseguirán o diploma sénior da USC. No marco do convenio asinado entre Rabella e a Universidade, o Concello chegará a case 11.500 euros. Mais novas, Vilagarcía presenta a quinta edición de Folk no Alobre, o festival que mestura a música tradicional galega coa posta en valor do Castro Alobre Vilagarcián. O evento estará composto por 3 concertos e 2 obradoiros. Vilagarcía pechará as festas de San Roque coa celebración de Folk no Alobre. O festival celebra a súa quinta edición adaptado, ao igual que o ano pasado, ás restriccións sanitarias. O evento mestura a música tradicional coa posta en valor do Castro Alobre de Vilagarcía. Un dos grandes obxectivos, ademais, do festival é dar a coñecer e poñer en valor o Castro Alobre, é un dos nosas xoias patrimoniais e, bueno, pois é un entorno que queremos dar a coñecer, porque a pesar de estar no centro urbano, que é algo que facilita moito o acceso, está moi cerquiña, non hai que coller coche, nin un sitio para desplazarse, é certo que aínda hai que facer ese traballo de dar a coñecer o entorno arqueolóxico do Castro Alobre, porque o festival estará composto por 2 obradoiros e 3 actuacións musicais. Os obradoiros terán lugar pola mañá. Un será de iniciación a pandeireta e outro de regueifa, o canto improvisado tradicional galego que estará encabezado por a Rabela. Que é unha rapeira de Pontevedra moi boa,
moi boa e moi boa repentista tamén. É dicir, aí estamos casi entroncando a música máis moderna e combativa que é o rap, coas nosas regueifas, coas nosas coplas tamén moi reivindicativas. Os concertos comezarán con Bouba Pandereteiras, Clara Pino e Pablo Hidalgo coa súa banda e pecharase coa visita guiada ao Castro Lobre e o concerto de peche. Xurxo Souto e o grupo de Pandereteiras Bouba acompañarán toda a ruta para coñecer a historia de Vilagarcía e do Castro. E ás 9 xa empezamos con Xosé Lois Romero e a Liboria, que é un combo galego que dirixe, como ben dixen, Xosé Luis Romero, e son un revulsivo do xeito absolutamente salvaxe e original de como acometen a música tradicional galega co coro de voces femininas e a percusión tradicional. O evento terá lugar o domingo 22 de agosto. Os obradoiros requiren de inscripción previa a través do correo electrónico pesdebarro@gmail.com. Os concertos tamén terán unha ocupación limitada, pero segundo a orde de chegada. A igrexa de San Martiño de Noia será mañá venres escenario dun concerto do ciclo Vilancicos Galegos, a cargo do coro Vox Estealle. A actividade prevista para as 9:15 da noite enmarcarase nun proxecto cultural organizado pola Fundación Areo Guanei Puente de Culturas, a Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia e o coro Vox Estelae. A proposta cultural adscríbese ao Fondo de Proxectos Xacobeo 21-22 da Consellería de Cultura e Educación. E Vilanova recupera a carpa gastronómica para celebrar as festas do Mexillón e o Berberecho. O Concello programa 4 días de concertos dende o 5 ata o 8 de agosto. A oferta cultural manterase na vila coa celebración das sonatas de verán ata mediados de setembro. Unha festa que se mantivo durante a pandemia foi a do Mexillón e a Meixa de Vilanova. O gran festexo do verán vilanovés regresa este ano adaptado de novo á situación epidemiolóxica. A gran novidade desta edición é o regreso da carpa gastronómica. O Mexillón vai facer unha carpa aberta e cas mesas separadas con toda a normativa, vamos. Pero sí que vamos este ano sí que vamos a poñer, pero unha cousa moi non como outros anos, sino un stand ali, unha carpa, pero con todas mesas moi separadas, tipo unha cafetería. A carpa estará aberta a modo de terraza e cumprirá con todas as normativas sanitarias. A festa celebrarase do 5 ao 8 de agosto con actuacións musicais todos os días. El jueves con Habana Café Son, el viernes con la Orquesta Marbella, el sábado tenemos a Milladoiro, el domingo hacemos un guiño ya al rock con Mecánica Rolling Band y Broken Pitch. Y bueno, y todo esto sabéis que es acompañado, que lo hemos presentado hace un rato, hemos tenido una reunión con la directiva hace un rato, con la Feria de Oportunidades de todos os veranos. O sea, o remate das festas non supón a fin da oferta cultural de Vilanova. Durante todo o mes de agosto e principios de setembro, o Concello presenta unha ampla variedade de eventos englobados dentro da programación das sonatas de verán. Temos o fin de semana do 20, 21 e 22, todo o fin de semana dedicado á xuventud. Vamos dedicar o fin de semana a tarde aos nenos e á noite concertos máis orientados pois a xente de 15 a 30 anos. Vamos facer un fin de semana só para a xuventud. Temos ciclos de cine, temos outro ciclo de magos e teatro, e despois temos actuacións que empezamos con actuacións fuertes este sábado como en Milladoiro. Remataremos na Festa da Conserva o 27, 28 e 29 con Roi Casal. As actuacións continuarán en setembro ata a celebración das festas patronais. En canto a festa gastronómica, ademais da carpa, os establecementos hostaleiros de Vilanova tamén ofertarán as súas elaboracións de mexillón e ameixa. Pontevedra decora unha das estradas ao Paseo do Río dos Gafos coa colaboración de Vai polo Río e o artista urbán O Ras. Xa está prácticamente rematado o grafiti realizado pola mocidade da cidade na entrada pola rúa Alcalde Vía. Esta iniciativa forma parte do programa Pontevedrán, en concreto dos obradoiros artísticos que levaron á rúa diversas estampas na vila, a dos Gafos máis outra en Eduardo Pondal. A intervención do Paseo do Río estaba pensada como grafiti que recorda o nome do río Menexio, mentres que a de Eduardo Pondal estaba concebida como un mural. As dúas xa están rematadas. De novo, en Vilagarcía, a vila recupera este ano a súa carreira nocturna. A 17ª edición desta competición virá marcada polas novidades adaptadas á nova situación sanitaria. Participarán preto de 200 deportistas que competirán en quendas de 9 atletas. Vilagarcía recupera este verán a súa carreira nocturna.
A proba realizará este ano a súa 17ª edición. O percorrido será o mesmo que nas últimas carreiras, con 10 km de longitude, pero as novas normativas sanitarias levan a organización a introducir novidades. Que se vai a suprimir, digamos, solamente se vai facer a proba senior, non vamos facer as probas que se facían con rapaces, con grupos de edades de rapaces. Entón, solamente se fará a proba senior, non? E esa proba tamén está condicionada por o tema tamén COVID, que non se vai facer unha saída masiva, sino que en grupos de 9 corredores cada 20 segundos. A carreira ten este ano un límite de 200 participantes. As inscripcións xa se pecharon ás poucas horas de abrirse. As quendas partirán segundo o tempo de media que teñan os competidores nas probas de 10 km. Os que peor tempo teñan sairán nas primeiras quendas. Establecimos facelo en grupos de 9, de forma que serían 22 saídas. Desta maneira, cando os primeiros atletas que saian pasen por meta, xa todos os atletas habrán realizado a saída e evitaremos a concurrencia de atletas que están saindo cos que están participando xa na proba. Ademais de ter esa saída controlada durante de 9 atletas cada 20 segundos, tamén o protocolo establece que os primeiros 50 metros da proba os atletas non se poden adiantar, teñen que ir tal cual saíron, vale? Haberá 5 categorías que dividirán os competidores por franxas de idade. Todos os participantes recibirán unha medalla e unha camiseta, pero ademais os primeiros clasificados de cada categoría recibirán un premio. Levan trofeo os 3 primeiros masculino e femenino absoluto, así como os 3 primeiros de cada unha das categorías. Estes premios non son acumulativos. E logo tamén habría premios para os 3 primeiros locais masculino e femenino e o atleta máis veterano, tanto masculino como femenina. A celebración da carreira levará o peche de rúas para o tráfico en Vilagarcía a partir das 9:15 da tarde, agás a Avenida da Mariña, que estará pechada dende as 6 da tarde. A previsión é que se restableza o tráfico preto das 11:15 da noite. Ata aquí as novas do día deste xoves 29 de xullo. A información continúa na nosa página web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Boas noites.